que se vai avanzando de nós, salvo a poucas honradas excepcións. Hoxe preocupanse máis de tapar os rompos e poñenos de punta, chamando a gaita nosa guarpei, que fai máis fino. E isto non é o peor. O que a mí particularmente me fai arder de carraxe e que me fai tolear e sentir a nosa gaita mártir no medio dun rebano de guitarras eléctricas ao xeito de Elvis Presley, nun rock de carballeira, querendo facer do San Xusto un jeito de Nova Orleans. E quedense capaz. A invasión escocesa. Este fenómeno, tan de moda dos novos gaiteiros, pode facer moito mal aos novos aprendices da gaita. O aceitar esta nova maneira de tocar por descoñecimento da nosa gaita galega, da súa historia e da súa categoría dentro do mundo da gaita, máis anterga que a escocesa. Moito tócase desde antes, desde moito antes caíles unha gaita que non é común nin marcial. A nosa gaita é lera, garimosa, moi saudosa, non é guarpei. É unha gaita para sentir a paz, pois nós non vimos diante de apufados guerreiros. Nós levamos tras nosa fatos de mocedade e de mozas máis xeitosas. E rapazes que lle ferva sangre por dar unhas gotas de figueira tocadas sin careo, por eses homes que teñen a alta honra de dar a leito, vida e expresividade ao instrumento máis noso e representativo, cunha historia e señorío moi grande entre os máis grandes, a gaita. Temos que refugar este xeito a isto. Nós non precisamos música de fora tocada por xente que o fai por ronco de punta e que se visten pola cabeza, pola paz. Mentras nos nosos archivos e museos sirven de pasto para os raros, centos de pezas moi bebidas, galegas todas, nosas, por iso son as millores. Isto non se pode perder. Ensinemos os nosos rapaces dicíndoles o que é a gaita, a súa tradición e antigüedade, o que significa para os galegos niños de tal nome. Hai que ir a por todas esas pezas que como encantadas dormen o sono de séculos. Despertemos a este mundo de fantasía que espera por nós. Ali hai pezas de todos os estilos e por xeito de todas as bisbarras. Cuidemos que este tesouro, que é un distintivo da identidade cultural do noso povo, que non se perda, que xa se perdeu bastante. Toquemos en galego, miremos pro noso, e que non nos veñan con eses aires que non nos van. Nós temos aires moito millores que eles. E para rematar vou falar algo sobre a Asociación de Gaiteiros. Esta asociación, co apoio de todos nós, cuidará dun sino da gaita como debe ser, en galego, sin máis coñas, e recabemos a dignificación do gaiteiro, que dunha vez para sempre se lle respete e se lle considera como é. Como dixen anteriormente, o afortunado intérprete do instrumento máis grande entre os grandes, representación lírica de Galicia, esta terra nosa tan fermosa, donde non cabe máis bonitura, doce de formas, porque é forte.